Seguimos neste informativo de mediodía e hoxe temos que falar de música e máis en concreto do Deportivo. Sí, porque nestes días estamos pendentes por unha banda do inicio do trofeo Teresa Herrera e por outra tamén do inicio da competición ligueira que será o vindeiro luns. E precisamente hoxe temos que falar con un cullerdense, neste caso Rafael Prieto, que é compositor, vocalista e tamén profesor, para que nos explique como xurdiu a idea de compoñer un himno para o Deportivo. Precisamente temos a Rafael ao outro lado do fío telefónico. Rafael Prieto, que tal? Boas tardes. Hola, boa tarde, que tal? Que tal? Imagino que por unha banda satisfeito e por outra pois esperando, non? A ver que ocorre, porque estes días está de actualidade que se vai a desvelar o himno do Deportivo. Nos comentaban que horas antes do inicio do trofeo Teresa Herrera, pero ti personalmente tiñas tamén unha idea e de feito xa contrastada e de feito xa unha realidade, non? Ese himno titulado Canto ao Deportivo. Pois sí, a verdade é que sí, eu tiña xa un himno preparado e de feito a miña intención tamén era que fose himno oficial e contactei co Deportivo por ese motivo, probablemente aínda, podía ter xa publicado anteriormente, publiquei no 27 de xuño, pero bueno, estaba pendiente tamén do que eles ian facer e finalmente fixose público que eu iba a facer Xoel, así que, bueno, pois naturalmente pois nese aspecto xa non podía ser, pero bueno, eu creo que pagaba a pena de todas maneiras leválo adiante bueno, eu creo que de contento con o resultado e bueno, creo que un himno moi digno para o Deportivo. De feito, todo o que este interesado pode escoitalo, está en YouTube, por lo tanto, que busquen por este título, Canto ao Deportivo, e ali o poden encontrar. Sí, efectivamente, podes encontrar en YouTube, en todas as plataformas, en Spotify tamén, e bueno, pois eso, en todas as redes sociais teño, bueno, na miña, Instagram, Facebook, na miña páxina, na miña conta Rafa Prieto 360, e aí podedes encontrar pois o canto deportivo. Bueno, evidentemente, pois é un pouco a miña idea do canto era que fose pois un himno, digamos, enfervorecedor, non? Que a xente pois se emocione, e sobre todo que o cante, que sea un himno moi cantable, non? Que eu creo que se bota a faltar noutros himnos, porque o que queres cando estás no campo é, pois eso, cantar e que te emocione, non? E por eso bueno, miras, tamén consideras outros himnos, non? Cando faz un himno e ves que por que che emocionan ou por que están tan ben, non? E eu, bueno, pues, eu que sei, pois moitas veces son himnos cancións populares que se fan, digamos, que teñen éxito cantalas no estadio e entón, pois, de repente se pon unha canción popular pois moi de moda, non? E, por exemplo, se falamos de, pois eso, agora a selección, o sea, os aficionados escoceses cantan isto de Yes Sir, I Can Boogie, no? Yes Sir, I can boogie, though I need a certain song, non? E esta canción, que é unha canción popular, máis dun grupo español, tal, Bácara, creo que é, pois é a que cantan eles, non? E bueno, tamén, por exemplo, You'll Never Walk Alone, non? Que menciona tamén a influencia Xoel, non? E bueno, tamén, pois mira, porque non tamén no meu himno xa, evidentemente, é unha canción de referencia e xa tamén, pois bueno, teño unha pequena mención, non? Como que no meu himno hai un verso que di, non? Onte hoxe sempre camiñarei contigo, non? E iso, pois bueno, fai unha referencia a eso, a camiñar co Depor, a seguir animando o Depor pois toda a vida, non? Que é o que levamos facendo. Sí, claro, porque por lo que me comentas, a intención e o objetivo deste himno é que todos os xiareiros ali no estadio de Riazor o podan cantar cando ou antes de que comecen os partidos. Sí, esa era a idea, non? Evidentemente, podelo eso, digamos, como un himno de cantar ao principio do partido, non? Como se fai cos himnos das seleccións, non? Agora co Mundial, pois é algo moi, bueno,
moi épico, non algo moi presente cando empezan os partidos, pois o himno de cada selección, non? E hai seleccións que teñen himnos, digamos, verdadeiramente épicos, que cantan os xogadores, que canta a afición, pois como se pode ser o francés ou o alemán, non? E que son himnos que, bueno, que axudan a poñer, digamos, o público en situación, non? E para poñerte máis, bueno, para animar, non? Nese aspecto, o himno español, ainda que ten música, pois o non ter letra, pois faltalle ese punto, non? E iso é o que quería eu tamén no canto deportivo, non? Para min o modelo do canto deportivo é o himno galego, non? Cada vez que vas ao estadio, non? E había un derbi, e sobre todo este ano se que imos ter un Deportivo Celta, por exemplo, pois non hai nada máis emocionante que escoitar o himno o himno galego, pois eso, ao principio do partido, non? E esa era un pouco a intención do canto deportivo, que se puxese ao principio do partido e que a xente pois animase, non? E se puxese en situación para animar. Bueno, pois polo menos aínda que non vai a ser así, digamos, como himno oficial, pois bueno, a ver si de todas maneiras sí que, bueno, me dan a oportunidade de eu presentalo ou algún tipo de recoñecemento, non? De feito, eu falei co responsable do Deportivo, pois con Borja Calvo, que é o responsable de imaxe, para isto, non? E evidentemente estamos en contacto e, bueno, hai que, como digo, ten que pasar o eclipse, non? Do himno de Xoel, unha vez que se publique e todo isto, e máis adiante, espero ter a oportunidade de presentar o himno. Sí, claro, o que ti dis, non? É que agora mesmo pois parece ser que vai a ser este o himno oficial o de Xoel López, pero que no futuro nunca se sabe, tamén dependerá da aceptación que teña por parte do público. Sí, bueno, imagino, supoño que o himno estará moi ben e que a xente o vai tomar con moitas ganas, non? E seguro que, a verdade que non teño nin idea, non sei se hai de feito algunha melodía ou algo que se escoite, dixeronme algo, pero a verdade é que non escoitei nada, non? Pero evidentemente, bueno, eso é o que ten, o que ten a música, eso, que a xente cantará o que máis lle guste ou que sexe, non? Pero evidentemente, bueno, pues sempre é máis fácil con todos os medios e as plataformas que ten Xoel e o Deportivo que ese himno pois teña éxito, non? Evidentemente, pois bueno, no meu caso é máis complicado, pero bueno, nunca se sabe. O importante é que haxa esa ocasión, non? De escoitar uno, escoitar outro, o teu xa... Agora escoitoche máis baixiño, Sí, o teu hino, digo, xa o podemos escoitar, o de Xoel aínda non, pois que a xente decida, e no futuro pois nunca se sabe o que pode ocurrir. Efectivamente, claro que sí. Bueno, pois eso, xa te digo, esa é a miña intención, a verdade é que é un proxecto, bueno, serio, non que contei con unha xente importante, non? En primeiro lugar, pois eso, o meu produtor, Xavi Juiz, que foi o que me animou, non? Porque estas cousas, cando te pos nun proxecto así, pois queres que, bueno, a ver si isto realmente paga a pena, si é realmente bo, non? E a partir de aí, pois bueno, por medio do coro no que estou, non? Estou nun coro que se chama Coro Musicambre, e o director, que dirixe varios coros de cámara na Coruña, chamase Rupert Twine, pois foi o que me tamén escoitou o himno de feito para promocionalo pois na mesma rúa e diante do local de ensaio, pois cantei o himno e gustoulle, e a partir de aí, pois bueno, despois fixo a partitura, fomos, digamos, pulindo o himno, non? Tamén con ensaios e tal, e finalmente pois contactamos cun compositor e clarinetista, Marcel Chirilov, profesor do Conservatorio das Pontes, e bueno, ata que tivemos a versión final, non? E finalmente pois gravámolos nos estudios Bruar, aí, pois, eso, baixo a dirección técnica de Javier Ferreiro, que é membro de Luarna Lubre, e tamén, pois eso, contamos co coro Ludus Tonalis, que tamén dirixe Rupert, para a grabación, non?
e bueno, pois creo que quedou un traballo bastante bo, e espero que a xente lle guste, sinceramente. Pois como decimos, que a xente o escoite, que teñen aí nas diferentes redes sociais, en YouTube e tamén en Spotify, como nos comentabas antes, o escoitaremos tamén aquí, lóxicamente, en Radio Culleredo. Tempo teremos para falar máis adiante contigo. Rafael Prieto, moitísimas gracias hoxe por atender a chamada de Radio Culleredo e seguimos en contacto. Pois moi ben, gracias a vos, Óscar. Pois eso, seguimos en contacto. Un saúdo. Ata logo.